A Xunta reforza o seu apoio ao sector do mexillón. Marta Villaverde visitou as instalacións do Omega en Boiro para coñecer a situación actual da actividade e destacar o peso estratéxico da miticultura. A visita da conselleira de Mar á Organización de Produtores de Mexillón de Galicia serviu para analizar os avances realizados pola empresa e abordar os principais retos dun sector clave para a economía mariñeira galega. Hoxe veño a visitar as instalacións dunha asociación de acuicultura pois que é das máis importantes de Galicia, Omega, que ten alrededor, pois conta con 500 bateas, 300 socios, e aparte, bueno, de falar con eles sobre pois os retos e sobre pois necesidades. Durante o encontro, Villaverde destacou o papel da miticultura como referente europeo en produción e sustentabilidade, subliñando ademais a importancia de seguir impulsando a valorización do produto nos mercados e apoiar toda a cadea mar-industria. O noso ouro negro, no? Ao final é un produto moi importante para a economía galega, xa non solamente polo volumen de producción, senón tamén por toda a cadena de valor que ten. En este caso, pois os productores tamén se implican en darlle ese valor engadido e a través da organización de productores pois han posto a funcionar unha planta de cocción e de valorización deste producto para pois poder poñelo a disposición directamente dos consumidores. A conselleira insistiu en que garantir a rendabilidade e o futuro da actividade nas rías galegas continúa a ser unha prioridade estratéxica para o goberno autonómico. Dende Omega resaltaron a importancia deste tipo de visitas para dar a coñecer a organización e mostrar como é o seu funcionamento. Que creemos que é un paso importante para darnos a conocer e ao mismo tempo para que se comprobe in situ o funcionamento das nosas instalacións e a maneira que temos de traballar nelas. A Xunta mantén así o seu compromiso cun sector que xera emprego e riqueza no litoral galego e que sitúa a Galicia como líder europeo na produción de mexillón.